xa está aberto o prazo para anotarse na cabalgata de reis do Concello da Pobra do Caramiñal. Todos os que queiran participar nela poden anotarse a partir dos sete anos. Os menores deben ir acompañados de un adulto que se faga responsable deles. Os interesados deben inscribirse na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler da Pobra.